Hola, xente de ciencia. Guau, é tremendo. Estaba lendo este libro tan interesante sobre os océanos que collín na biblioteca. E a pesares de todo que nos aportan os océanos e os mares, como ofrecernos alimentos ou regular o clima, maltratámolo. Enchémolo de lixo e plásticos que estrangulan a vida acuática ou emporcallámolo con sucesivos verquidos de petróleo. Isto entre os que son máis evidentes e que seguro que xa coñecedes, pero hai outros menos aparentes, pero de dimensión mundial, como a acidificación dos océanos. Pero sabedes en que consiste isto? Ola, Xaco. Eu podo achegar algo de luz a iso. A acidificación dos océanos consiste no descenso do pH da auga mariña, causado pola absorción do dióxido de carbono. Este gas é producido por todos os seres vivos durante a respiración, pero tamén ao queimar combustibles fósiles ou na fabricación de produtos industriais. Os océanos do mundo absorben gran parte do CO2 atmosférico, xa que son o principal sumidoiro deste gas. Pero a incorporación deste ocasiona problemas ecolóxicos pola acidificación do mesmo. Efectivamente, Aida. Penso que podemos mostrarlles a xente un experimento sinxelo para que fagan na casa e poidan comprobalo por eles mesmos. Así que, por favor, bata! Para o noso experimento imos precisar o seguinte: un cacharro grande de boca ancha e que teña tapa hermética, a ser posible, bueno, a ser posible non, hermética, vale? Temos que ter tamén auga da villa, que aquí acabo de coller, da villa, que maravilla. Vinagre, válenos vinagre de cociñar ou tamén vinagre branco de limpeza, bicarbonato, un yogur, un vasiño de yogur, porque imos usar o vasiño. Pero antes comedeo todo e deixado o vasiño ben limpo. Un vasiño pequerrinchiño de cristal, por aquí o coloco, cinta adhesiva e, por último, un indicador de pH. Isto é un indicador de pH. Podedes fabricar o voso propio indicador co zume da lombarda, tal e como vichedes no vídeo anterior sobre a medición do pH e que é o que imos usar nos agora, de acordo? Primeiro imos comprobar que cabe o vasiño de yogur pola boca do cacharro. Se non, teríamos que buscar outro recipiente de yogur ou buscar un cacharro máis grande para o noso experimento. Se entra, reservámolo para logo, vale? Collemos a auga e enchemos 2 dedos de altura do cacharro. Logo, botamos un dedo máis do noso indicador de pH. Usaremos as mesmas medidas para deixar unha mostra como cor de referencia no noso vasiño pequecho, comparando coa nosa escala de pH que podedes descargar, e así observamos que o pH é de 7 para a auga da villa. Collemos agora o vasiño de yogur e poñémoslle 4 tiras de cinta adhesiva longas para que logo o poidamos pegar ás paredes do bote de cristal. Botámoslle un dedo e medio de vinagre e colocámolo no cacharro para que quede fixado, con cuidado de que quede por embaixo da tapa. Unha vez feito isto, botamos media culleriña de bicarbonato. Veremos que comezan a reaccionar, así que pechamos o cacharro coa tapa. Non botedes demasiado vinagre ou bicarbonato ou cando reaccione vais a ir por fora coa efervescencia e estragará o experimento. Deste xeito, conseguiremos que na efervescencia se produza o gas CO2 e se libere o aire do frasco. Agora esperamos 10-15 minutos e podemos comprobar que a cor do indicador da auga virou a unha cor fucsia, o cal quere dicir que agora temos unha auga cun pH máis ácido.
O que pasou é que na reacción do vinagre co bicarbonato sódico produciuse CO2 que pasa ao aire. Podedes deixar atónitos con isto aos amigos apagando as lapas dunhas candeas con este gas invisible. Pero no frasco, ao non poder saír, concéntrase moito máis, aumenta a súa presión e comeza a disolverse na auga rapidamente, formando ácido carbónico. Un ácido feble, por iso vira o pH do noso pequeno océano. O que pasa no noso frasco é semellante ao que acontece nos océanos de verdade, pero a gran escala e máis lentamente. As moléculas de dióxido de carbono absorbidas polo océano reaccionan coas da auga formando ácido carbónico. Este, a súa vez, libera un ión de hidróxeno e produce o ión bicarbonato, que pode disociarse formando o ión carbonato e liberando de novo outro ión de hidróxeno. Co incremento da concentración destes ións na auga do mar, o pH descende e, por tanto, os mares e océanos fanse máis ácidos. O exceso de ións de hidróxeno reacciona cos ións de carbonato, formando ións bicarbonato. Este feito diminúe a disponibilidade de carbonato que necesitan moitas especies mariñas para construir as súas cunchas e estruturas esqueléticas formadas por carbonato cálcico. Isto é o que lle acontece, por exemplo, a corais, bivalvos, equinodermos ou organismos do plancto como os terópodos. Ao non dispor do ión carbonato a longo prazo, as súas cunchas debilítanse, reducindo a súa capacidade de crecemento, protección e supervivencia. Co tempo, afectará enormemente as cadeas tróficas e a biodiversidade dos ecosistemas acuáticos mariños. Aquí tendes un destes terópodos coñecidos como bolboretas do mar. Na imaxe da esquerda podedes ver un san e no da dereita un que viviu 2 semanas en auga a menor pH. Podedes apreciar como a súa cuncha está danada e é menos activo. Pois sí, observade o que pasa cando colocamos unhas cunchas que están formadas por carbonato cálcico, trouxen por aquí unhas, nun medio ácido como é o vinagre, que ten un pH moito menor. Imos velo. Atención, porque se non conseguides cunchiñas, podedes facer isto mesmo cunhas cascas de ovo que teño por aquí ou mesmo cun xiz ou de escribir no encerado. Imos facelo. Prodúcese unha pequena efervescencia porque se está disolvendo o carbonato cálcico. De feito, co dióxido de carbono, CO2 liberado, ata podedes hinchar un globo. Evidentemente, o pH do mar non é de 3 como o vinagre, pero se este segue descendendo por debaixo de 8, este proceso pode producirse, aínda que máis lentamente. Desde 1750, o pH descendeu un promedio de 0,1, o cal significa que é un 30% máis ácido, pero prevese que poida aumentar ata 0,35 ou incluso 0,5 unidades ao longo deste século, máis do 100%, e que son valores acadados nun intervalo de tempo moi reducido e nunca acadados no derradeiro millón de anos. Para evitar esta situación, temos que contribuir entre todos. Temos que reducir de inmediato a emisión de CO2 á atmosfera, participar en eventos como a Hora do Planeta cada 27 de marzo, xa que apagar as luces durante unha hora axuda a concienciar na loita contra o cambio climático e a perda de biodiversidade. Outros compromisos que podedes asumir son non tirar o lixo polos retretes nen os sumidoiros, xa que son o comezo da entrada aos océanos, ou tratar de reducir ao máximo posible o uso de plásticos, reutilizando as bolsas ou exixindo como consumidores que non se usen tantas embalaxes. Estade atentos aos seguintes vídeos. Aburiño!